Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de xoves día 7 do mes de maio, donde lles imos a falar tanto na radio como na televisión de Cerceda, tamén se queren en internet, na nosa canle de YouTube, imos a falarlles de novas de carácter local. Por exemplo, que este sábado, pasado mañán, é a carreira os 11 das vías, unha carreira solidaria que xa supera os 700 anotados. Falaremos tamén de que está casi que chea xa a excursión a Sevilla e a Cádiz no mes de outubro. Apenas quedan 2 ou 3 plazas libres. Tamén son xa uns 600 os anotados para a festa social da terceira idade, aínda están a tempo. O DNI se pode renovar en Cerceda a principios do mes que ven e falaremos da escola infantil, en este caso das Galiñas de Mos, que hoxe en concreto, entre onte e hoxe naceron eses poliños que tivemos a oportunidade de gravar na incubadora. Falaremos deso, como tamén falaremos da excursión, unha nova excursión que fai o Concello de Cerceda con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra. Da ITV de Turismos falaremos e da renovación da praza nos cursiños de natación, como tamén da carreira de obstáculos Poseidon Race, que será dentro de 2 fins de semana. Tamén se vai a celebrar este mes as festas en Encrobas, saberemos cando. Lembramos as axudas á natalidade, le falaremos do grupo cercedense Cenzar, que lanzou o seu 13º traballo discográfico. Falaremos das obras de Adif que se están executando na estación de Cerceda Meirama e nos deportes repasaremos o calendario deportivo para esta fin de semana xa dos nosos equipos. Por último, o tempo para mañán vai a ser con nubes e precipitacións. Como decíamos ao principio nos titulares, a carreira solidaria os 11 das vías será pasado mañán sábado na Vía Verde, nas inmediacións do albergue da antigua estación de tren de Cerceda Queixas. En concreto, aos 11 das vías ten a día de hoxe supera os 700 anotados. Todo un récord para esta carreira que tamén ten a parte de andaina. Os 11 das vías será este sábado, como dixemos, está organizado polo Concello de Cerceda, que conta coa colaboración do Clube Atlética Silva, da Federación Galega de Atletismo e do albergue da estación. Aínda estarían a tempo para anotarse aqueles que queiran participar na andaina. Poden inscribirse na web www.carreirasgalegas.com. Por parte da carreira, que xa ten pechado o prazo, son 11 kilómetros que vai a transcurrir por tramos de terra e de asfalto. Para andaina, que é de 5 kilómetros baixo o lema Un paseo pola vía, aínda estarían a tempo a participar. O precio da inscripción para andaina é de €1, que irá destinado, como todos os anos, á solidaridade. En este caso, vai destinado a ASANO, que é unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral a familias con menores diagnosticados de cancro. Decirlle que a carreira está todo preparado. Tamén haberá para os máis pequenos, está todo preparado para celebrarse este próximo sábado, lembren, nas inmediacións do albergue na antigua estación de Cerceda Queixas. Mais temas, agora falamos da excursión a Sevilla e a Cádiz, porque a día de hoxe, mañán é o último día para poder anotarse, a día de hoxe tan só quedan 2 prazas libres, 3 prazas libres están vacantes, pendentes aínda de encher. Xa hai 52 persoas anotadas para esta excursión que remata mañán o prazo e que vai a ser a Sevilla e Cádiz, e que organiza o Departamento de Benestar. Vai a ser do 16 ao 20 de outubro, donde van a visitar a cidade de Sevilla, a cidade de Cádiz, ademais de Chipiona ou o Rocío. Van a estar no Hotel Senator Spa, de 4 estrelas, e teñen todo incluído: a viaxe en avión, o autocar aos desplazamentos, a pensión completa, o hotel, etc. A inscripción, como decimos, remata mañán. O precio por persoa é de €700.
euros. Para anotarse poden facelo presencialmente na terceira planta do Concello ou enchendo un formulario que atoparán na páxina web municipal. Se teñen calquera dúbida poden chamar ao 981 68 60 68. E outra festa multitudinaria é a Festa Social da Terceira Idade de Cerceda, donde a día de hoxe xa superan as 600 persoas anotadas para a Festa Social da Terceira Idade, que lembren vai a ser o sábado 23 de maio. En este caso, a Festa Social dos Maiores aínda estarían a tempo para anotarse, aínda que sexa o 23 de maio, aínda están a tempo a anotarse e disfrutar desta gran festa homenaxe aos maiores que será na Polideportiva de Limeisa no Piñeiro ás 2 da tarde o sábado 23 de maio, onde haberá un gran xantar popular, música e diversión. As inscripcións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello ou poden facela por teléfono no 981 68 60 68 polas mañáns. Lembren que están a tempo, a día de hoxe xa son 600 as persoas inscritas. Máis temas, se vostede quere renovar o DNI, que sepa que o venres 5 de xuño, se pode renovar o DNI en Cerceda, ou tamén o pasaporte. Se queren xa poden pedir cita, para elo teñen que facelo nas dependencias da Policía Local. Aí poden vir polas mañáns e anotarse para renovar o DNI o venres 5 de xuño en Cerceda. Agora falámosles de novo da escola infantil e das galiñas de Mos, porque na xornada de hoxe tivo lugar algo especial na escola infantil, dentro do programa A Galiña de Mos e os seus poliños, que conta co apoio da Diputación da Coruña. Hoxe tivo lugar, entre onte e hoxe, naceron os poliños que foron incubados na escola durante 2 semanas. Un dos responsables de Avimos, Francisco José Monasterio Solveira, presidente da Asociación de Avicultores da Raza Galiña de Mos, Avimos, xunto con Sandra López, tamén da Asociación e Criadora en Láncara, estiveron hoxe na guardería para ensinar aos nenos os poliños que xa naceran e que poideran tocalos todos, e tamén enseñaron un vídeo explicativo. Lembren que eso ocurriu na xornada hoxe, nos estivemos ali xunto coas concelleiras Catrina Queijo e Cristina Capelán, e todos falaron con nos. Que saber que é o que pasou hoxe? Bueno, hoxe o que pasou é o máis importante, o nacemento dos pitos, non? Inda que xa levan algúns pitos nacendo 2 días, hoxe vimos para que os nenos vexan como nacen os pitos e como están. Normalmente os pitos suelen salir o día 19, 20, 21 e nos vimos sempre un día despois para darlle opción ao pito que nace o último día que estexa sequiño e preparado para que os poden levar, non? Bueno, en canto aos nenos, que tiveche a oportunidade de estar con eles, que o que che dicen, que ves na cara? Bueno, é unha ilusión absoluta, esta actividade é unha chulada, eles disfrutaron un montón e nós disfrutámola con eles, lóxicamente. Gustalles moito, ademais é un animal que como é pequeniño é susceptible de que les o poidan tocar ou parecelles algo manexable, entón é moi guai. É algo que lles vai a quedarse? Seguro, sempre. Totalmente, porque aparte de que é un aprendizaxe moi interactivo, porque ao final eles levan 21 días vendo o proceso aquí nas instalacións da escola, entón, pois de repente ver como evolucionou dese ovo a ese pitiño, pois é unha ilusión e é unha actividade moi chula. Bueno, xa técnicamente falamos de que houve algúns que saliron, outros que non, en xeral, que valoración faz? Hombre, a incubación é así, porque nos cando temos os ovos non sabemos se están galeados ou non están galeados. As galiñas están sempre con galo. Moitas veces, pois, inda que non nazcan, pode ser que non chegaran a fecundar totalmente, pero bueno, está bastante ben, porque son máquinas que son moi pequenas, son caseiras, non ten moita dúda. Tamén quero dicir que nós estamos aquí nos colexios, na provincia da Coruña, cun convenio que temos a Avimos ca Diputación da Coruña para poder vir a facer estos atos, non? Pois non sería imposible para nós facer estas historias, non? Entón, os nosos pitos que damos opción sempre que a xente que se queira quedar con eles se queden. Non son xoguetes, non sorteamos. Que leven 3, 2, 5, pero bueno, eso é dicir, non, que leva un cada un, non. Que críen e que nos interesanos de que a Galiña de Mos se estenda por toda Galicia, non? O máis que se poda. Que tal esta experiencia que fixeron vos? Bueno, pois a verdad moi bonita, moi boa. Eu tiven a sorte de coñecer o programa de Avimos a través que temos un convenio coa Diputación
e xa fun anteriormente a unha outra escola infantil, gustoume o proxecto, vin no in situ e vin a reacción dos nenos, e bueno, pois que menos que preguntarlle se podían vir aquí a Cerceda, e a verdade é que tamén foron moi receptivos, e aquí están, os nenos viron o proceso, viviron o proceso, e hoxe, pois que xa naceron os pitiños, pois creo que é o día que máis lles gusta, claro. Trátase dun convenio que temos con a Vimos e bueno, no que eles este proxecto os presentan por varias escolas infantís, tamén centros de primaria, que miraremos tamén a ver si para o próximo ano podemos ir a outro centro co proxecto e bueno, pois gracias a ese proxecto pois están hoxe aquí tamén. Cambiamos agora totalmente de tema para falarlles de unha nova excursión a que poden anotarse a partir do próximo luns, día 11. Falamos de unha excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna, en Pontevedra. Vai a ser o domingo 7 de xuño. Domingo 7 de xuño, o Concello organiza unha excursión á discoteca La Luna en Pontevedra con un xantar previo. O precio é de 35 euros por persoa. A saída será 1 da tarde dese domingo. O xantar será no restaurante Los Robles de Santiago ás 2:30 e ás 4:30 saída cara a Pontevedra para ir á discoteca La Luna ata as 12 da noite, que aí regresarán ao Concello. A inscripción abre o próximo luns, día 11. En este caso, poden facelo presencialmente no Concello, na terceira planta, nas oficinas de servicios sociais ou a través de un formulario que atoparán na páxina web municipal. Se teñen algunha dúbida poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. A ITV de Turismos vai a estar en Cerceda estes días. Está tendo lugar estes días, queda aínda hoxe e mañán só van a estar pola mañán, así que se alguén quere aínda achegarse ata ali e intentar pasar a ITV de seu vehículo, pode facelo nos aparcamentos superiores do parque acuático. E recordamos tamén que os cursiños de natación teñen aberto plaza agora para renovar plaza aqueles que queiran manter o día e a hora. Ata o próximo día 15 de maio teñen de plazo para renovar plaza os que manteñan ao día e a hora. E os que queiran inscribirse como novos ou cambiar o día e a hora da súa plaza teñen de plazo dende o 18 ata o 29 de maio. Por último, se queren xa formalizar a praza é xa durante todo o mes de xuño. E quedan tamén 2 semanas ou 1 semana e media para a carreira de obstáculos Poseidon Race, que será o 16 de maio e que xa ten máis de 800 inscritos. A Poseidon Race de Cerceda celebra a súa quinta edición o sábado 16 de maio. Aínda están a tempo, se alguén quere anotarse, lembren que hai varias categorías, que todo vai a ter lugar no Aquapark de Cerceda e nas súas inmediacións. Hai categoría élite, starter ou popular e parellas. Poden anotarse en ccnorte.com. Cambiamos de tema, agora falamos de festas, porque tocalle o turno ás festas en Encrobas este mes. A fin de semana do 22, 23 e 24 de maio, en Pontoxo, terá lugar as festas de as Encrobas. O venres 22 xa terán unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. O sábado 23 hai misa solemne a 1 na honra Vixen da Peregrina e a sesión vermú e a verbena a cargo do grupo Tic Tac. O domingo 24 hai misa solemne a 1:30 na honra Santa Lucía e na sesión vermú estará o grupo Benecuai. Recordamos tamén que se convocaron as axudas para a natalidade. O Concello de Cerceda abriu o plazo para aqueles que queiran solicitar esta axuda, que é un pago único de 300 euros por fillo nacido por acollemento ou por adopción, nacido entre, en este caso, o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Esa é a franxa de tempo na que, no caso de nacer aí, por acollemento ou por adopción, poden solicitar eses 300 euros de pago único. Teñen de plazo para solicitalo ata o 30 de novembro e poden solicitalo presencialmente na planta baixa do Concello, no rexistro, ou a través da sede electrónica en www.cerceda.org.
Agora imos a falarlles de Cénzar, o grupo de rock cercedense que lanzou o seu 13º traballo discográfico. Cénzar, lembren, é o decano do rock en galego en Galicia, o grupo cercedense Cénzar, que sacou o seu 13º traballo discográfico en este caso con cancións como Bla Bla Bla, Parabéns, Son eu e Ratos no Hórreo, coa colaboración de Juancar Boicot ou Manolo Cabezabolo. Parabéns é unha das seus temas, xa está disponible en plataformas en YouTube, acompañado dun videoclip grabado no PAF Non sei da Silva, onde debutaron no 1988 e que está pechado xa dende fai aproximadamente 13 anos. Parabéns é un tema de agradecemento a todos os que os acompañaron e acompañan nesa aventura musical de calquera, en este caso, de querer seguir o camiño de Cénzar, de acompañar. Tiveron Cénzar xa concertos o pasado 18 de abril, en Cervo, en Lugo, o 24, tivo un concerto, en este caso en Boiro, fai 2 fins de semana, o pasado fin de semana, mellor dito, tiverono en Carballo, no Casino, e este sábado que ven, día 9, teñen concerto en Santiago de Compostela, con estas 5 pezas inéditas. A revisión, en este caso, os temas, como poden ser a revisión de Ratos no Hórreo, e 4 en directo no concerto dos 35 anos na Sala Capitol. Aí están grabados partes deses temas que van a ofrecer. Decir que se gravaron nos estudios Bonham en decembro do pasado 2025 e, en este caso, o EP non é a única novedade que ten Cénzar nestes intres. Tras a saída de Paco Cerdeira, guitarra durante 20 anos, entre o 2006 e o 2026, chegou agora Gonzalo Grela. O resto do grupo, Xosé Antonio Bocixa, Manolo García, Mario Grela e Laura Romero. Con respecto ao novo disco de Cénzar, teñen aínda na súa páxina web a opción de compralo con desconto, ou compralo simplemente acudindo á súa páxina web. O remate deste informativo poderán ver ese tema, o tema de Parabéns, que, insistimos, foi grabado no PAF Non sei, e poden velo o remate deste informativo na súa integridade. Imos a falar agora xa dos deportes, da páxina deportiva, porque imos a repasar o calendario deportivo dos nosos equipos nesta fin de semana, comenzando pola primeira categoría Galicia, donde o Queixas, a falta de 2 xornadas para rematar a Liga, xoga en Arzúa. Arzúa Queixas. Ademais, o Arzúa é o líder. Cando faltan 2 xornadas, o Arzúa é o líder, estáse xogando ademais o ascenso directo. Así que Arzúa Queixas, partido interesante este domingo ás 5 da tarde no campo do Viso. Un Queixas que está cómodamente na mitad da clasificación. En a terceira categoría Galicia, tamén a falta de 2 xornadas, o Atlético Cercedense xoga en Mesía á espera de que ocurra algún milagro e poda meterse nese terceiro posto que dá acceso a xogar un posible playoff. Mesía Atlético Cercedense xogan o domingo ás 6 da tarde en Mesía. Pola súa parte, o San Martiño xoga na casa contra o Visantoña o domingo ás 5 da tarde no Roxo, e o Rodís tamén xoga na casa contra o Coirós o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas. Non hai xornada no fútbol femenino, e os xuveniles, que tamén están loitando por manter a categoría, xogan na casa Atlético Cercedense Calasanz B. Xogan pasado mañán, xogan este sábado ás 8 da tarde no Roxo. Os cadetes que están na Copa xogan o domingo fora da casa, Curtis B Atlético Cercedense Cadete, o domingo ás 12 do mediodía no campo novo de Curtis. Os infantís tamén xogan fora da casa, e a última xornada, e tamén están loitando polo ascenso. Carral B Atlético Cercedense Infantil, última xornada, partido importante para o Atlético Cercedense, xogan o sábado ás 12 do mediodía en Carral.
Os alevíns xogan na casa, Atlético Cercedense Alevín, Paio Saco, sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os benxamíns tamén xogan na casa, Atlético Cercedense Unión Campestre, o sábado ás 11:10 no Roxo. E os prebenxamíns xogan despois na casa tamén, Atlético Cercedense Prebenxamín, Paio Saco, sábado ás 12:15 no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división, un Samartiño xa campeón dende a semana pasada, xoga na casa contra o Campanal de Loureda, primeiro contra segundo, xogan este sábado ás 4 da tarde no campo de Pontepedra, en Cabaleiros. En esa mesma categoría hai un Narón Cerceda que xogan o sábado ás 7 da tarde en Narón. En a segunda B de veteranos, Piadela Rodís xogan este sábado ás 6:30 en Piadela, en Betanzos. Por último, rematamos co tempo que nos di Meteo Galicia para mañán e que estaremos durante o venres baixo a influencia dunha borrasca situada ao oeste de Portugal que enviará liñas de inestabilidade. Con esta situación agardamos ceus anubrados con precipitacións máis intensas na mitad del este pola mañán, quedando tipo chubasco pola tarde e máis probables nas zonas do interior. Poden ser localmente trebuentos. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentras que as máximas sufrirán un moderado descenso, quedando en valores baixos para esta época do ano, os ventos soprando sur-suroeste, frouxos en xeral e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañá voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus. Libros de religión, historias feitas con paixón, parábolas que saen da noite. Como unha peregrinación, camiño dunha dirección, muro das lamentacións. 35 churrascos, 35 Cuba libre, 35 sardiñadas, 35 anos máis. Como non perder o control, cando estar bañado en suor, cando goberno o corazón. Como tentar disimular que es persoa normal, cando todo é bacanal. Parabéns por seguir aí, parabéns por saber oír, por razoar, parabéns por ser así, parabéns por entender, parabéns por seguir vivos. Como non perder a ilusión de tocaras de satisfacción cando mando rock and roll. Saber que sempre hai detrás xente que mira po que faz, xente con 6 dedos de frente. 35 San Martinos, 35 festivais, 35 antroidos, 35 anos máis. Feito noso corazón non colle capuz de emoción de xuntar xente e rebelarse. Tempo pasa sen control, seguimos ca mesma paixón, neno con xoguetes novos. Parabéns por seguir aí, parabéns por saber oír, parabéns por razoar, parabéns por ser así, parabéns por entender, parabéns por estar aí, parabéns por escoitar, parabéns, parabéns.